Cando queráis. Bueno, o partido do domingo comeza a segunda parte da Liga. Home, buscando o tópico, non é unha final, porque final somente o cemiterio, non, pero é un dos partidos máis importantes do Deportivo. Sí, por suposto, temos un rival que ven por debaixo na clasificación, temos que tentar un pouco pois manter esa dinámica do equipo que tiña antes do partido de Barcelona, con ese paréntesis dese partido e bueno, un pouco reforzar eses últimos partidos na casa que fixemos contra equipos do noso nivel e sacar un partido que sería moi importante, porque sería afastalos a eles e coller moita moral nós. Bueno, que estás dicindo é o que se dice sempre nos tópicos, máis de 3 puntos, de 7 puntos, todas estas cuestións, pero o principal é que ven o Granada co un novo adestrador. Vamos, non queremos que se cumpla aquelo de cambio de adestrador, victoria segura. Bueno, eso son tópicos, pero está claro que haberá un adestrador que xa estivo ali, que xa coñece un pouco a casa, virá pois con ideas diferentes, eso pois sempre é un estímulo para os xogadores, non? Así que é un partido que non pode ter máis repercusión para nós e para eles, porque eles pois verano tamén como unha oportunidade de sair aí abaixo, de mellorar a súa dinámica, levan moito tempo sen gañar e bueno, está claro que para os dous é un partido importantísimo, pero bueno, hai que afrontalo con cabeza, sabendo que temos cousas que mellorar, que temos cousas nas que incidir os últimos partidos que sí que fixemos ben na casa, e xa digo que hai que ter a cabeza fría neste tipo de partidos e saber que vai ser un partido igualado como a todos os que estamos xogando contra equipos do noso nivel. Ademais, co plus de ese gol average, que en último caso tamén podría ser importante. Aló perdeuse un partido un pouco extraño no primeiro partido de Liga, quizás merecendo máis, e hai que devolver esa moeda agora, non? Sí, home, ao final todo suma, non? Pero bueno, eu creo que o principal objetivo é gañar o partido, eles gañaron ali por un gol, xa digo que ao final pois sí que é certo que coa igualdade que hai pode haber moitos empates, moitas diferencias de goles particulares ou incluso xeral ao final de Liga, pero bueno, o principal objetivo é sumar 3 puntos, agora mesmo hai que sumar e non podemos estar pensando no partido no gol average, non? Creo que temos que gañar, sacar os 3 puntos adiante e sumar, que é o que necesitamos, sobre todo nesta fase inicial da segunda volta, que onde temos partidos do noso nivel, onde temos que dar a talla e sacar puntos. Un partido evidentemente muy importante para los dos, pero ¿qué equipo crees que llega más presionado o con más necesidad? Bueno, eso yo creo que cuando empieza el partido los dos vamos a estar tensos, ¿no? Nosotros queremos ganar, sabemos, como digo, que es un partido de nuestro nivel, que va a haber mucha igualdad, ellos son un equipo pues intenso, que además con este entrenador también pues yo creo que les va a incidir mucho en el plano defensivo y el balón parado, que le gusta pues ese tipo de aspectos, y seguramente no sea un partido muy vistoso, pero sí que va a ser un partido intenso, ¿no? Ellos tienen gente rápida también, gente pues que defensivamente es intensa, y eso va a permitir pues que se vea poco juego quizás, ¿no? Nosotros tenemos que intentar pues igualar esa intensidad y luego pues intentar imponernos con nuestra calidad y con las armas que tenemos aquí en casa, ¿no? Que en los últimos partidos yo creo que el equipo ha estado más equilibrado, hemos tenido pues más ocasiones que al principio de la liga, y yo creo que en eso tenemos que mantenernos e incluso mejorar. Home, coincido casi todo contigo, pero apreciamos na primeira parte da Liga co Deportivo, cando xa estaba casi ao borde do precipicio, Valencia, Athletic Bilbao, Elche, pois xogaba con unha marcha máis. Bueno, nos intentamos xogar sempre ben e sempre intensos, non? Ao final os partidos saen como saen e, bueno, sí que é certo que eses partidos pois a nivel clasificatorio pois víase un pouco máis extremo, pero isto, como decimos, é longo, non? Hai que ter tranquilidade, sabemos que é un partido moi importante que nos daría pois máis tranquilidade, pero aínda gañando viría o Rayo, viría o Eibar, teríamos que seguir sumando, porque isto non, con 17 puntos que temos non nos vai chegar, non? Así que hai que ter tranquilidade e ir sumando semana a semana, e xa digo que agora temos a oportunidade de xogar contra rivais do noso nivel e temos que intentar pois encadenar semanas sumando, non? Que creo que eso é fundamental para ter ao final a permanencia. Porque si, Alex, si se gana la jornada seguro que va a ser buena, pero esta parece más propicia que otras, hay mucho enfrentamiento directo entre equipos de ahí abajo, equipos también que se enfrentan a, por ejemplo, el Córdoba con el Madrid. Sí, bueno, empieza la segunda vuelta, ¿no? Nosotros también tendremos nuestro partido contra el Madrid. Al final nos queda lo mismo a todos y lo importante ahora mismo es sumar, ¿no? Nosotros mirarnos a nosotros, saber que, pues eso, ¿no? Como digo, es un tramo de liga pues importante y más contra rivales directos, pues a nivel anímico sí que sería importante pues dejarlos un poco descolgados, pero nada más que eso, ¿no? No tenemos que mirar el resto de jornadas y demás, porque ya digo que al final empieza de cero la segunda vuelta, partimos con 17 puntos, mucha igualdad hacia abajo, todos estamos en un partido y al final pues va a ser una carrera de pues que empieza la cuenta atrás, 19 partidos, todos tenemos que jugar contra los mismos equipos y el que saque esa pequeña ventaja, que seguramente sea poca final de liga, será el que salve el cuello y deja 3 por debajo. Segunda volta con caras novas, a recuperación de Lucas, parece que salvado tamén. Eso lle vai a dar outro dinamismo ao equipo. Mellora o que se fichou? Home, vai mellorar sobre todo a dinámica do equipo, dos adestramentos, non? Porque estamos pois 26 xogadores, podemos facer pois multitud de exercicios, todos nos coñecemos moito máis, está toda a xente pois a disposición, eso pois na dinámica do día a día pois mellora moitísima a calidade do adestramento, non? Sen ter que pois que andar facendo un pouco experimentos para completar algún partidillo, subir xente do Fabril, xa digo que é moito máis estable o traballo diario, non? Eso ao final ten que repercutir no rendemento do equipo e xa digo, tanto cos recuperados como coa xente que veu nova, que vai dar ese plus de calidade á plantilla e esperamos que tamén pois despois competindo eso se mostre e eso mellore o rendemento do equipo. Que dices la segunda vuelta a la fuerza tiene que ser mejor que la primera por todos esos plus que tiene el equipo ahora. Sí, está claro que tiene que ser mejor por todo, ¿no? Porque aparte la competición nos va a obligar, no creo que nos dé con 17 puntos en la segunda vuelta para conseguir la permanencia, así que tenemos que exigirnos, saber que hay que pues ya dejarnos un poco atrás ese lastre que pues siempre comenté del inicio de temporada, de tanta gente nueva, de cambio de entrenador, de tantos cambios que hubo y bajas. Ahora estamos todos los que estamos, tenemos una plantilla competitiva, yo siempre dije que para dejar a 3 o más equipos por debajo y tenemos que demostrarlo, ¿no? Ahora solo depende de nosotros, esperemos no tener más bajas importantes, que todo el mundo esté bien, que coja su punto de forma y luego pues ya será la responsabilidad nuestra de rendir en el campo y sacar los partidos adelante. Falando de rendir, tienes un pouco un sufridor do fútbol, por todo o que te pasou, que años, eso. Comenzas a temporada, bueno, así un pouco contan ou non contan os adestradores, pero pouco a pouco vas gañando a confianza, como está sucedendo ahora con Víctor Fernández. Bueno, é a historia de sempre, non? Eu sempre digo que hai que estar sempre ben preparado, adestrar ben, isto dá moitas voltas, na plantilla na que estamos todos somos moi iguales en cuanto a nivel, calquera pode entrar en calquera momento, depende sempre depois de resultados, estados de forma, hai xogadores que fixeron moi bons partidos que agora mesmo están contando menos, en calquera momento poden volver a contar, non? Así que ningún pode baixar os brazos, ten que adestrar forte e saber que se o equipo vai gañando, sempre é máis fácil mantenerse no 11, pero se non, en calquera momento pode sair outro compañeiro e facelo igual de ben ou mellor. Alberto, ves ben que se siga reforzando o equipo? Que poden chegar máis fichaxes? Home, se chegan terá que sair alguén, non? Ahora mesmo pois, somos 25 fichas, se ven xente para mellorar, sempre vai ser benvida, non? Eso é parte pois deste deporte, todos os clubs queren mellorar, nós sempre vamos recibir ben a xente que sume, que mellora o que temos, non? Eso pois non é decisión nosa, é decisión do club, ten que valorar, estudiar se pode ou se encontra pois posibilidades para mellorar a plantilla, en ese aspecto se a plantilla vai ser mellor con xente que veña nova, pois mellor para todos, non? O que queremos todos é que pois en maio o Deportivo este salvado, que se ven xente para sumar e para axudar, pois vai ser benvida sempre. Ti acabas de decir que todo dependía do estado de forma e en este momento estás tocado pola varita do Espírito Santo. Bueno, eso... Que estás en un bon momento, quero dicir. Sí, bueno, estou con confianza, sempre que xogas varios partidos seguidos, pois sínteste un pouco máis cómodo, pero cada partido é diferente, hai que non baixar nunca o nivel, non relaxarse e tentar, pois, xa digo, rendir sempre, non? Non vais ter nada que ver, pois, por exemplo, o partido de Barcelona contra un equipo que ten 70% de posesión e a calidade que ten, con un partido da intensidade e do risco que vai ter o Granada nos contraataques ou nas disputas, non? Así que xa digo, cada partido é diferente, cada rival é diferente, o adestrador pode modificar en calquera momento pois tanto pezas como sistemas, e xa digo que hai que estar sempre preparado e a disposición do que se requira pro equipo. Chega o Granada, tamén se reforzou, Decía Juanfran que para él o Deportivo era o que mellor se reforzara. Ti como ves? Bueno, coñezo o que teño aquí, non sei o que reforzan os outros equipos. Nós os xogadores que viñeron levan poucos días, pero teñen moi boa pinta e está claro que son posicións nas que poden aportar, non? E sobre todo que os xogadores de características un pouco diferentes ao que tiñamos antes, non? Así que nese aspecto, pois contentos co que chegou, intentando pois que se acoplen a dinámica do grupo, aos movimentos do equipo na competición, que quizáis sexa o máis difícil sempre para un xogador que chega novo, e xa digo que nese aspecto sí que van a aportar, van a sumar, e xa digo que non temos que mirar moito o que reforcen os rivais, non? Ao final dependemos dos que estamos aquí, de sacar os partidos adiante, de competilos ben e de xuntos pois mellorar e crecer como equipo. E a maiores tamén o reforzo, digamos, que supón poder contar con Lucas. Sí, por suposto, é un xogador importantísimo para nós, xogador diferente pois nesa línea de tres de chegando desde atrás, porque pode pois aportar esa verticalidade, ese gol, ese último pase que quizáis a veces non nos faltou, pois por lesións tamén de xente como Fariña ou Salomao, que tamén pois son máis verticales nese aspecto, e xa digo que se buscamos ese equilibrio do equipo nas últimas xornadas de conceder poucas ocasións, este tipo de xogadores como Lucas pois se recupera e están a bo nivel físico e condicional de darnos ese plus ofensivo, pois creo que o equipo vai crecer, non? Hai que tentar pois buscar eso, sempre con equilibrio, porque bueno, é o de sempre, non? Non podemos descubrir unha cousa para fallar noutra, pero xa digo que nese aspecto eles nos van dar moito máis e se conseguimos facer un equipo equilibrado nos dos aspectos vamos crecer moito. Alberto. Ten o Granada Riazor, un equipo no que estiveche, inda que, bueno, non con moita fortuna ademais, pero ven a cabeza, ou venche a cabeza estes días o pesadelo que vivimos fai 2 anos, cando que o Granada, con todo o que pasou antes, durante e despois? Sí, bueno, son recordos, non? Aínda que só estiven 6 meses ali, pois sí que estive moi a gusto na cidade, no equipo non teño, pois a xente tratoume moi ben, incluso todavía quedan xogadores desa época ali cos que fun un bo compañeiro, e con respecto a ese partido, pois sí, non? Se ven un pouco o recordo de fai 2 anos, que foi un pouco pois o tocar fondo desa temporada para o equipo, non? Creo que estábamos pois a 6, 7 puntos a permanencia, foi un partido non que quizás merecimos máis, pero estábamos na dinámica negativa e Riazor pois un pouco pois estoupou ese día coa rabia de ver que o equipo non arrancaba e mira, foi un pouco tamén punto de inflexión, porque despois chegou Fernando, o equipo creo que gañou catro partidos seguidos e chegamos con opcións a última xornada de salvarnos, non? Así que, bueno, un pouco tentaremos que este ano sexa un punto de inflexión para despegar dos puestos de abaixo, que non se repita ese día e que podamos facer un bo partido. Llegados ya al ecuador de la Liga, lo que sí que parece que ha cambiado con respecto a lo que apuntaba en las primeras jornadas es el número de equipos, ¿no?, que está peleando por esa permanencia. Parecía que iban a ser 4 o 5 y ahora casi podemos hablar de 10 o 11 u 11. Sí, bueno, parece que ahora pues, en las últimas jornadas se ha igualado un poco más por abajo todo, los equipos suman y bueno, como decía antes, es difícil que ahora mismo nosotros tenemos 17, que con 34 esté salvado, ¿no? En la segunda vuelta seguramente todos los de abajo sumen mucho más, las plantillas se compensan, se completan, los partidos son más tensos, se juegan mucho más las últimas jornadas y seguramente la gente de abajo sume más, ¿no? Quitando pues lo que todos sabemos de los 5 o 6 grandes, que es muy difícil que se dejen puntos, aunque algunos se dejarán, pero ya digo que los de abajo seguramente sumen más, iguale todo mucho más entre los que estamos ahí y bueno, mejor para nosotros, ¿no? Cuantos más equipos implicados haya en esa lucha, pues más fácil será alcanzarlos y meterlos en la pelea para dejar a tres por debajo. Por el calendario inmediato y también por el calendario de las últimas jornadas, esta temporada urge más que nunca sacar los puntos cuanto antes y no tener que esperar al final para sacar el objetivo. Lo digo por la dificultad de ese arranque final. Sí, a ver, siempre es importante sumar lo antes posible, cuanto antes tengas en el saco, pues menos te va a hacer falta al final, ¿no? Somos conscientes de que el final de calendario es complicado, tenemos de los últimos 6-4 fuera de casa y, bueno, al final de liga, pues por lo que digo, ¿no? Por la tensión, por lo que se juega todo el mundo, sumar fuera de casa quizás sea más difícil y todo lo que saquemos ahora va a ser fundamental, ¿no? Por eso sí que sabemos que es un tramo de liga muy importante, luego nunca sabes dónde vas a sacar los puntos, pero ya digo que si podemos sacar ahora lo máximo posible, llegaremos pues con más margen a ese final y ojalá que sumemos ya suficiente para no llegar muy apurados a esos partidos. Vale, muy bien. Venga.